¿Qué tal, señoras, señores? Son las 6:28 minutos de la tarde, como todas las tardes. Estamos cocinando en directo en la televisión de Galicia, como todas las tardes estamos en el mejor programa de cocina de historia. No a voltas co prato. Si ainda no nos seguís en las redes sociales, siempre lo decimos, pero antes cabreábame. Ahora no. Se guídenos, por favor. Por favor, no voltas co prato porque cada día somos máis platters e queremos ser 10.000, así que por favor, seguidnos, xa vamos por 9.200 e pico, casi 9.300, así que queremos gañarlle ao Land Rover ao lugar, ese é o noso objetivo vital. Nós vivimos por eso, eh? Non pensedes que facemos televisión por outra cosa, nada máis é por ganarlle ao Land Rover máis ao lugar. Unha outra historia. Arroba voltas co prato, aí temos todas as receitas que pouquiño a pouco imos subindo e que cociñen. Atención ao material que teremos hoxe. Moita atención, que pasen, por favor. Xoanque Ameixeiras e Merche Rodal, un aplauso para eles. Uf, mirade, mirade, mirade que home. Home, cantas horas de televisión podemos ter xuntas entre estas dúas persoas que temos aquí? Xoanque, ben vindo. Por lo menos 4. Vale. Xuntando por todas. Por lo menos 4 horas, sí, ¿no? 4 horas. Sí. Juga máis tamén, pero, contando descansos. Pero escoita, fixéronse máis. Fixéronse máis, sí, sí, sí. E Merche Rodal, cantas horas de televisión pode ter Merche despois de cantas temporadas en Larpeiros? Foron 10 anos. 10 anos de Larpeiros. Bueno, sabes, hai 10 anos. Temporadas non sei contar en temporadas. Sabes onde estaba eu hai 10 anos? Acabando a universidade, en serio. En serio, e ti estabas aí xa facendo receitas. Sí, facendo doces, facendo doces. Pero bueno, debes eche dar bastante ben, porque aquí todos sabemos que a nosa querida Merche é a deusa das tortas. Aquí, ó. Oh. Ah, claro, xa dixi a vida. Aí está. Deusa, sí. Pero temos un problema, é que hoxe non traemos unha torta para ti. Por qué? Na, non traemos unha torta, no. A ver que nos trae Marisa de Arteixo. Hola, chamo-me Marisa, son de Arteixo, teño unha receta de rae que fago en caldeirada. Patatas tipo panaderas, poño todo en frío, os chichos os uso dos congelados, pois poño a rae por encima, botei unha cebola entera a cocer, así que está cocida, fago un refrito con cebola e pimentón, está buenísima. Pero non poder comer moito, que un momentiño aquí e toda a vida aquí. Frita, rebozada, en salsa verde, hai moitas formas, evidentemente. En salsa verde tamén está moi rica. Se hai algún cociñeiro daqui que me deu outra receta, que hai miles, saludo a todos os que veñen. Vamos, vamos! E non te metas a logo! Moi ben! Dale, dale! Hoxe non cociñamos, hoxe bailamos. Pois si, Marisa, que nos pedía raia. E como podedes comprobar, como é o nome do programa, somos tres en raia. Somos así de graciosos, non voltas co prato, verdade? Somos tres en raia, porque hai unha raia aí enorme. A ver, que vamos facer hoxe, querida Merche? Eu vou facer un bocata de raia, que é un bocata que se facía antiguamente nas tabernas de Cangas. Chamábase bocata obreiro e cando a xente... Para. Vos facíades un bocata... Nas tabernas en Cangas. Nas tabernas. Digo, vos en Cangas. Sí. Vos en Cangas facíades un bocata... E cando a xente salía de traballar e iba á taberna, pois había ali unha fonte con bocadillos de raia fritida. De raia fritida. É porque non o facíades de pepito? Pois non o sei, igual porque somos de Porto de Mar. Home, xa, ou de calamares. Evidente. Pois en Cangas, mira, podías preguntar se se facía en outros sitios. Pois igual, sí. Ese bocata de raia fritida facías en Cangas, dixéramo. O da taberna do Jefe, o da taberna do Stop do Io, no bar Valladares en Aldán. O sea que era algo bastante popular. En todos os bares, en todos os bares, en todas as tabernas. Xa, tomaba o viño. Chámase bocata obreiro, a gusto de moito, porque era algo que comían os traballadores, as traballadoras. Gusta, me gusta má idea. Querido Xoanque Ameixeiras, como vas superar o bocata obreiro? Un adobo. Un adobo. Claro, claro, hai que superar a raia. Tamén vai frita, como era. A túa? A miña, claro. Vale. Vai frita, pero un adobo de un par de horas antes que ahora vamos a... Ahora te explico como se fa. É que nós dúas horas non temos, eh? Bueno, pero eso xa sabes que eu fajo maxia e... En dúas horas casi vai galloso co luar, eh? Así que, bueno. Señoras, señores, cociñamos raia, no voltas co prato. Un adobo moi especial de Xoanque. Marchamos con ele, veña. Imos alú. Imos. A ver, Ameixeiras. A ver. Aquí temos, mira. Un adobo especial. Sí, bueno, un adobo que se fai, mira. Isto leva un poquinho de viño. Ah, viño, vale. Porque agora vamos facer o adobo da súa raia. A raia podedes ver o que ten por aquí. Veixo que tens espárragos. Un chisquiño. Sí, pero é que iso para despois. Iso non é para a raia. Vale. Isto é un chisquiño de vinagre. Un poquinho de sal. Vale.
Hai moitas cousas, a xente está o vendo aí abaixo, vale, así que anotade ben as cousiñas do adubo de Xoán que Meixeiras, que leva viño, vinagre, sal, sal pimenta, pimenta, zume de medio limón. Ajá. Aquí vamos cos líquidos e máis o salpimentar, non? Vale. Carai, non queres que che caia ningunha pequena idea? No, de feito, xa caiu unha, bicho, que traicionei, non pasa nada, non pasa nada. Non deixa, eh? Darse a cabo. Non pasa nada, facemos así e fora. E despois metemos... Ti que crees que vai levar un adobo en Galicia? Pois perixel, non? Perixel. Vale, vale, vale. Un chisquiño de perixel. Pero este adobo é tradicional, é daqui ou que... Que máis? Este adobo, mira, este adobo facíase moito polo sur, pero sí que é certo que adaptamos desde fai moitísimos anos aquí. E, de feito, aquí faise moito este tipo de adobo con isto, con... Con que? Bueno, con que? Con que? Con marraxo. Ah, con marraxo. Con marraxo, vale, sí. Vale. Vale, vale, entón botarlle, que eso que esto, é ourego. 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 Comiño. Pemento doce ou picante, eso cada un o que queira. O gusto de cada quen. Tomade nota na casa, porque é un adubo que leva moitas cousas, pero que está moi, sí, moi bo. Pero se si te fijas non leva tantas, é dicir, son cousas que son moi recoñecidas. Sí, que temos na casa, eso que sí. Que temos na casa, non imos a por nada. Isto facíase moito no cazón, que chaman o bien mesabe e chamaban por aí polo sur, sí. Chamamos o bien mesabe, sobre todo en Canarias. E aquí empezamos a facelo, pois eso, a meterlle adobo a estes peixes, que son un pouquinho máis fortes e demais. De feito, son da mesma familia, non? Cartilaginosos, que é da familia do culón. Un primo lonxano, non? Un cormán lonxano. Efectivamente. Pero, bueno, máis ou menos. Bueno, a xente da casa que nos chame. 664-483-419 é o teléfono da Volta Escoprato, que podedes chamar e dicirnos se alguna vez escoitarades eso do Bocata Obreiro, que di Merche Rodal, ou o bien me sabe que nos dio xe aquí Xoán que Meixeiras. Chamade, recordade que hai 100 euros en xogo, 50 dunha vez e 50 doutra no televisión da cociña dos Benres. Porque cociñamos todos os días, hoxe é venres, é día de festa, é día de luar, é día de sair dar unha volta cando remato o luar. Aí está. Aí está. Por se acaso, non se me fade xa. Alliño, que non falte. En calquera adobo, eu creo que de carne de peixe aquí en Galicia, que non falte, vai moi perixel. Xa é básico, non? E di que o vai meter dúas horas aí. Dúas horas. E aquí dentro? Dúas horas. Un par de horiñas, sí. Moito máis non, porque senón xa colle... Aparte de outra cousa, aquí hai unha precoción. Tamén, do bichinho. Vale, pois ímolo meter, veña. Sabes, porque os ácidos... Sí, cocen un pouco. Cocen un pouco. Dixo Moxulio 700 veces, se non o prendín... Vale, pois mira, aquí vai sin o cartílago, non? Para que vai ao bocau, perfecto, xa directamente para a boca. Outra cousa que nos mola moito da raia é que non ten espiña. Efectivamente. E cos cartílagos tamén os vamos a fritir. Vale. Os cartílagos, que moita xente os come xa de por si, outros... Pero, bueno, o que facemos con eses cartílagos, os fritimos, e vai quedar moitísimo máis crocantes. Moi ben, pois deixamos aquí o noso querido Xoán que Meixeiras adubando durante esas dúas horiñas aquí, e marchamos coa deusa, non sei se hoxe, das raias. A ver que... Mira, mira, mira. Mira como machuca. Ah, ah. Oi, xe, eu pensei que ti ias agobiar, eh? De que o ias pasar mal, ou non ser unha sobremesa, sabes? Dixen, ui... É un bocadillo. Merche, oxe vai pasalo mal... Pero non, ao final escolleches unha receita da túa zona, eh? Que traidora, receita, eh? Como lle gusta ir a sensibilidade. Ainda que hoxe non gañe, é unha receita gañadora. Xa. Xa, en Cangas gañaría. Xa. Correcto, vale. Pois veña, contame, como vai? Mira, temos a raya e imos fritila. Como me dixo o señor do restaurante Stop, hai que fritila con moito alliño. Hai que? Fritila con moito alliño. Entón, vale. Teño aí 4 alliños que están dándolle todo o sabor ao aceite. Aí está vendo a xente ese allo. Moi ben. Ben, poñemoslle un poquinho de sal. Ajá. A túa raia vai inteira, non? Sí. Vale. Pementa e un bocata. Son bocatas graniños. Sí, sí, sí. Estou torrando un poquinho pan tamén para que estea máis rico. Ah, vale. Ai, a mín así o pan pasado polo tixolo moito me gusta, eh? Canto mellor sea o pan, mellor este pan é bo? Mira, cheira. Vale, pues, a pinta é boa, non? Pan de bola. Ah, é o lemillón, eh? E torradiños vai olir máis. Está moi rico, sí. Moi ben, moi ben. Para fritir, imos usar sémola de trigo. Podíamos fritir con fariña, pero con sémola vamos a darlle un toque máis crocante. Simplemente porque lle dá algo máis de... Non? Sí, queda máis chiscante, máis crocante. Sí, máis crocante. Crunchy, crunchy. Máis crunchy, ten un toque crunchy. Máis crunchy. Vale. Que para fin de semana, pois, está así... Dame, para calquer día. Para o fin de semana, pero calquer día. Isto é un bocata que tomaban en Cangas ao sair de traballar. Isto é de xente lista, eh?
Nas tabernas porque... había fuentes grandes, estaban estes bocadillos, a xente pedía un pouco de viño, unha cervexa e un bocadillo. Oye, Chis, ti crees que en Arteixo, de donde é Marisa, tomarían este bocadillo? Pregunta, hai que preguntarlle a Marisa. Preguntamos. Bueno, pues que veña, por favor, e recibimos cun fortísimo aplauso a Marisa de Arteixo. Veña, imos aló. Por aquí, Marisa. Por aquí. Hola, buenas tardes, hola. ¿Qué tal, Marisa? Muy bien, non tan ben como a ti, pero ben. Bueno, me estás ben, non? Non tan ben como a ti, pero ben. Gostou o paso de Marisa porque xa ven xulgando ao personal. Hombre, claro. Coas maus así xa detrás. Hombre, como os encargados. Sí, xa ven así xulgando, xa sí, coa mirada. Sí, sí, sí. Ah, gostou. Os encargados gusto. Temos que saber e a ver... Exactamente, exactamente. Mira, ti en Arteixo algunha bebida es isto do bocata obreiro que fan en Cangas no. Ou bocata de raya? Non. Non. Vou teño tantas cousas que disfrazan o pescado. No, solo llevo de ahí sal. Fíjese, gracias a la cámara que moveu, ¿eh? No, en pero fariña, bocata no. ¿Es el cartílago? El cartílago íbamos comer. ¿Qué tal? Vamos a comer, ay, comemos. Ay, muy sí, bien. Sí. Yo tengo buenos dientes, ¿eh? No, no, ya, ya. Tener buenos dientes es buena lengua también, ¿eh? No te... No te Teño a ceiba por un lado. Sí, non tens problema ningún en dicir as cousas. Sí, vale, vale, vale. Entón, Merche, veixo que estás machucando. Non lle digas sí. Moito a Marisa, non vai a ser que che outra no, máis. No, no, no. A ver, machucas aí. Estou facendo mirando. Allioli, allo aceite. Vale. Emulsionando allo con aceite. Puxen vale. Aquí 4 alliños e un pouco de sal. E vou bater con moito tranquilidade, pouco a pouco, botando un fío de aceite. Allo e aceite nada máis? Allo e aceite, allioli. Así. Sí. Viví moitos anos cunha chica valenciana e dicía iso de botarlle ovo a esas maionesas non son alioli. Ah. O alioli é allo e aceite. E o, vale. Allioli, allioli. E brazo, moito brazo, hai que darlle aí, machucalo ben. Vale, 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 vale. Entón, esa raya que ela rebozou con sémola de... Trigo. Trigo era, non? Sí. Sémola de trigo para que este así un pouco coracantiña. Que te parece a idea? Pareceme ben, pero teño que probarla para saber. Claro. Mentre na prova, a pinta é boa, pero despois... Pero ti xa viñas cunha idea preconcebida, que xa chegaste aquí e dixetes. Eu xa pensei que iba a comer. No, no, chegaste aquí e dixetes. Non se lle botan tantas cousas a raya. No, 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 eu dixen que lle botan demasiado cousas que lle quitan o achenche ao pescado. Que basicamente pero, é o mesmo que dixen eu. Pero primeiro teño que probar para despois o apinar. Marisa é dura como o cañón de vermelha, así que... É do monte, cheira a boca ao toxo. Cheira a boca ao toxo. Que boa esa, bueno, vale, vale. Damos un mini punto de momento a esta muller, sí, ¿no? Sí, sí, sí. Vale, pues... Ainda non sabía esa anécdota. No, eso non sabía, ¿eh? Non sabía. Mira, vamos nunca, con Xanqui, a ver que... Nunca se acostan sin saber unha cousa máis. No, no, sin saber algo, está claro. Vamos con Xanqui, a ver. Hola. A ver, a Meixeira. Aquí hai moitas cousas, ¿eh? Nada, isto é o acompañamiento. Ah, vale. O meu vai a ser isto, que xa teño un adubo. Pero te quitaste o cartílago. O cartílago quitei yo, sí. Aí solamente é carne. E depois o cartílago, si queres, para min, desde logo, é unha das cousas máis ricas. Porque, ademais, o rebozo aparte, entonces vai entrar a fariña por aquí polo medio, sabe? E vai quedar moi crocante, é moi gracioso comer. Se lle podes rico. Explicar ben, porque ten unha pinta de que vos vai dar caña. Sí, pero eso é o que mola. Vamos, tal, o sea, claro. Eu creo que andan con un pouco de medo, bueno, os cociñeiros. Eu se teño que estar calada, tamén sei estar calada. No, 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 si a mí, eu encantado, eh. Contrario, a mí dame caña. Que eu encantado, eu encantado. Home, cara, eu son galego, sei. Ah, eu sí. Tenen lombo para levarse, iso que xe non está, xe que tamén ten lombo para levarse. Sí, sí, sí. Tamén ten lombo, xe así. Sí, é verdade que sí. Bueno, Marisa, tens de preguntar cal das dúas receitas Cristi que te poden gustar máis, vendo que viche. Eu, mentre non prove, foi como home. Provei varios, bien, hasta que provei o que teño. Quente xa. Nada. Bueno, por mira, podes ir pensalo ali, na zona dos sufridores. Penso un pouco, verdad? Pensas un pouco ali, e depois xa te chamo, de vale? De toda forma, deixaste un punto pela e outro pela. Tamén. E depois xa veremos. Moi ben. Un aplauso para Marisa, que vai para a zona dos sufridores, está connosco. Ben de Arteixo. Bueno, xa dicíamos antes, hoxe somos tres en raya, sí. A zona deste peixe branco é algo desigual, pero xa vos adianto que merece toda a nosa atención. A raya habita nos fondos areosos e lamacentos e ali imos por ela, sobre todo nestes meses de inverno que son os mellores. E se hai sorte, pois enredan no aparello e alá van, dereitiñas a lonxe e despois aos mercados. As das nosas rías seicas son as máis delicadas en sabor e textura, pero tamén algo máis caras. Se pode ser que vola limpen, ou se podedes que vola limpen, porque teñen un limo que pode meter algo de preguiza. Pero para compensar, lembrade que non teñen espiña, así que é perfecta para darlle aos máis cativos da casa. Probade a cociñala en caldeirada, guisada ou fritida de calquera maneira, porque será un éxito. E se tedes dúbidas, como sempre, consultade en Porto Novo.
que son expertos no tema. Aquí sabemos alguna cousa e temos un consultorio aberto en arroba a voltas co prato. Ollo, que hoxe os nosos dous cociñeiros son de Porto de Mar ou Lobos de Mar, non sei. Xanqui. Epa. Ti onde és? Ui, eu teño o corazón dividido, pero sinto-me moito dunha aldea que se chama Fentroño de Pontedeume. Bueno, aí onde verdadeiramente son feliz. Pontedeume, Cangas ou desde Mar. Aí, sí, eso. Estades autorizados para cociñar a raito. Sí. Veña, contanos, estivo eso dúas horas, non? No adubo. Efectivamente. Tiramos un pouco de masa televisiva. E agora, a paso por fariña. Aí está. Pasa por fariña. Sí, colleu o adubo, xa se fixo algo, controlas que é un pouquinho xa branco. Que xa colleu ese tonos brancos, eso é debido a esa precoción. Ah. Sabes? Sí. E despois a fariña... O ácido do limón, non? Do vinagre, limón, claro. Do vinagre e demais, xa entrou dentro das carnes. Vale. Dolle todo o sabor. E aí é onde está o gracioso, non? Do prato. Vale. E despois, agora, estuvo usando... Esto... Estuvo usando como fariña de garabanzo. Ah, eso está moi ben. Sí, para fritir os peixes e demais, sabes? Non, sobre todo, por exemplo, para os intolerantes ao glúten. Primeiro está vendo alguén o programa e di... Sí. Pois, é que eu non o podo fazer. Pois este sí. Efectivamente. Este sí, o de Xoan que sí, porque... Meu pai xa traía nos anos 70 a sacos fariña de garabanzos de Cai, porque aquí non había. Ah. Sí, e traía de abaixo para fritir os peixes e demais, na Marola, cando tiñamos... Vale, porque teu pai tiña un bar. Tínhamos un bar, sí. Entón, isto estaba moi ben para os peixes, non? Ademais, o que dicías, tío. Era unha taberna donde non entraba carne, solamente peixes. Era unha taberna só de peixes... Era unha taberna seria. Sí, unha taberna seria. Xente de mar, que falábamos antes. Xente de mar, xente de mar. É de verdade, que estas cousas, estas catro que son pijaditas, se chaman a atención precisamente por estes toques. Moi ben. Eso vai ser o acompañamento, non? Esto vai ser o acompañamento que vamos a botar un poquillo. Por aí verduras, contame un pouco que levan. Nada, soia, aceite de oliva, pero bueno, as verduras o que queiras. Levan pementos de dous cores, unha cenoria que a min encanta, me salteada, que moitas veces temos abandonada, está moi rica, un dente de allo que non falte, o allo porro, que eu adoro, o allo porro na tixola, no forno e demais. Está moi bo. E uns espárragos porque apareceron, pero se non... Porque apareceron. Que se non... Porque estaba na neveira. É que aquí non hai espárrago verde. Claro, estaba na neveira e dixo, bueno, pois está. Moi ben. Mira, que vayan así, ao dente, altiño de temperatura, que vaya collendo crocante. Que ademais, as verduras, un, cheiran moi ben, ulen moi ben, e dous, o dente están boísimas. Están boísimas. Están boísimas o dente, que cando triscan así un pouquinho, están feitas... E con esta raya vas a flipar. Vas a flipar, xa verás. Mira. Deixamos escurrir. Epa. Con fariña de garabanzo. Mira. E honra ao seu pai tamén, un pouco. Sí, home. Ademais, desde aquela non deixe de facelo, todos con fariña. A veces misturo fariña de garabanzo con un pouquinho de... Sí. Os cativos, os meus nenos, isto, ao non levar espiña xa me dirás. Claro, é que eso... Entendes? É o que comentaba eu antes, que ao final, os rapaces pequenos, como non leva espiña, é unha forma moi guai de darlles algo de peixe. Vamos a meterlle isto que tamén queda moi chulo. Moi chulo o cartílago, claro. Vale, pois deixo-te aí fritindo o cartílago e vou con merche, vale? Vale, amigo. Imos coa deusa, a ver que nos dá. Home, o noso amigo Kim! Eu sigo insistindo, de verdade, compañeros, compañeiras, Kim ten que estar no programa 500. Kim, por favor, ven para o programa 500. Por favor, se faz o favor. Somos moi riquiños. Vese aquí. De verdade, Mira, adeus. Que queres, un biscoito? Eso, pide, que queres que pagamos? Un alioli, un bocadillo. Alioli. O que queires, veña, dalle aí, contanos. Mira que ben está quedando, ves? Foron 4 alliños e o aceite botado a fío, un fiño. Vale. E brazo, aquí. E tens que machucar moito, non? Sí, hai que emulsionalo. Sí. E queda como unha salsiña, sabes? Hola. Pois eu creo que podemos facer a pregunta de concurso. Que salsa fai Merchi para acompañar o seu bocadillo? Alioli. Xa non me deixou nin rematar, o que? Alioli. 664-483-419, chamade ao Voltas co Prato, temos 50 euros en xogo e benres. E despois do luar, podes ir un pouco bailar. Ter 50 euros, dou voltas co prato, maravilla. Ou comer un bocata. De raña fritida. A Cangas, exactamente. Esa raíña. Sí. Mira. Uau, están quedando genial, eh? Mira que ben. Están quedando super chules. E gustoume moito o rebozado que lle fixaste, porque sí que é verdad que ten ese aspecto xa un pouco máis crocante, xa a vista, eh? Incluso quitelle a parte máis gordiña do peixe, porque esta blanquiña está boísima, e estou fritindo máis a parte de dentro, para que quede crocante tamén eses fíos e poder comelos enteiros. Recordemos ya a xente que neste caso leva a cartilaxe, eh? Sí, a cartilaxe, ahora frita, así
crocantiña, ben torradiña, está boísima. Ay, qué bien. Y aquí yo sigo, ¿eh? Esto, paciencia. Tienes que hacer brazo, ¿eh? Sí, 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 sí. ¿Sabes de dónde nos llama? ¿De dónde nos llama? De Porto Novo, Peresillo, Sanxenxo. ¿Qué tal? Boa tarde. Boa tarde. ¿Con quién falamos? Con Loli de Villalonga. Muy bien. Ah, bueno, de Villalonga. Muy bien, boa terra, boa terra. Bueno, no sé si nos puedes contar algo, porque ahí sois bastante expertos en raya, ¿no? Sí, en Porto Novo, sí. A ver, luego que te des festa. En Porto Novo fai esa festa da raya. Dende hai 20 anos. Bueno, ti eres de comer raya ou non? Sí, sí, a mí gustame, sí. Vale. Pregúntalle si escoito o cambio de raya. Ah, vale. Di, Merche, que non che sabe preguntar a ti, que che pregunte si escoitaxe algunha vez o do bocadillo de raya. Non, nunca escoitei. Aquí faise a coa salsa da hallada e... Oh, está riquísimo, a galega. Sí. Eso está riquísimo, Loli. Eso está moi rico, moi rico. Sí, sí. Bueno, Loli, por 50 euriños, veña, con que salsa acompaña Merche a súa raya? Con raiolis, non? Bueno, vale, sí. Vou chorar por vo. Moi ben, Loli, un aplauso para Loli, que leva os 50 euriños. Moi ben, moi ben. De Vilalonga. Nada, nada. Loli, unha cousiña. Si tiveras que escoller algún dos dous pratos, con cal quedabas? Gustamos os dous, pero gustamos O de Xoanqui, o de Merche. Sí, sí. O de Xoanqui. Sí. Vale, vale, por mini punto para Xoanqui. Loli, un bico moi grande, gracias por chamar. Gracias. Chao, guiño. Chao, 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 chao. Hello. Merche, como vas? Porque vexo que estás un pouco deprimida porque a xente non coñece o bocata de raya de Cangas. Non pasa nada. Eu estou convencida do que fago. Isto está moísimo. Mira. Ai, esa raya que está ben fritidinha. Sacámola dai, venga. Sacámola, retiramos e ponemos aí. Temos o pan tamén, ben torradiño. Ese rebozado é de sémola? De trigo. De trigo. Sémola de trigo. Sémola de trigo. Ese pan que estás vendo aí ten unha cor preciosísima, así como amarelo, verdad? Un pouco amarelo. Pan de bola. Pan de bola. Con sementes, ese ten sementes. Merche vai moi ben, pero leva tres cuartas partes do programa machucando. É o que tengo alioli. Bueno, Merche, por veña. Facendo bola. Aquí estamos. Facendo bola, aí estamos, Merche. Vamos con Xoanqui. Todo hai que decirlo. O que estaba facendo Merche, respeto. Sí. Cuidado, hai que darlle aí, de verdade. É un traballo cansado. A cociña tradicional cansa. Aí está, aí está. O machucado cansa. Bueno, contame, veixo que... Eu estou listo para un pratado, amigo. Eu xa teño isto listo. Mira, a verdurinha non sou punto. Deixeme ver as verduras. Por favor. Mete un fuciño aí. Ah, isto botaxe yo solle. Ai, dude, está rico, eh? Oh, que me amarrecen a mí, que me gustan. Dios. As verduriñas, con un pouquinho de soya, o allo que estás tirando é o allo, e despois dá moito aroma ao allo porro, e despois teño aquí unhas sementes de sésamo tostado. Ajá, podes botalas. Home, é que agora xa para que peguen. Mas agora que teñen esa grasinha, porque xa ves que é unha pinga de aceite, nada máis. Claro, claro, claro. Non ten nada máis. E o sésamo, ainda así, tamén, cando pasa un pouco pola tixola, tamén solta un poquinho de aceitinho, non? Non, ademais, debese poñer, cando non é tostado, cando non está torrado, hai que meter un pouquinho na tixola, porque sube o aroma. Vale. Temos os trucos cociñeiros, que moitas veces coñemos o sésamo en papel de aluminio polo medio, e co soplete, pegamos un... Que listo é este home, un petardazo aí co soplete, e xa queda, e notase, fai un día na casa e vas a flipar, xa? Sí, vou non facer un día na casa, o que vou facer? Vai ser ir falar con a nosa convidada de hoxe, con Marisa d'Arteixo. Venga, imos pa lo, deixamos aquí a Xoán. Ahora, cando vengo, aplauso. Aí está. Marisa. Que tal, como estás? Non, pero bueno, de todas formas, pois, teño todo ben. Está, conservas, tens maravilla. Estás espectacular. E a xente está vendo tamén na casa dúas cousas espectaculares, que son as dúas receitas. E ti ves aquí para ser encargada de escoller cal. Ese é o peor, porque me van a gustar os dúas. Xa, pero mira... Non é como vivir no monte para estar así de lozana. Sí, pero mira, eu digo unha cousa. Xa que ves, que máis te dá levar un amigo a un enemigo de aquí? Escoita, ela non pode ser un empate. Non. Non, pois é que lavámoslo. É o que hai. É, bueno. Tens un minuto para pensar, eh? Tocoume. Non, primeiro teño que provar. Non, xa, pero tens un minuto para pensar, e despois chamo, te ves provar. Primeiro prova, paladeo, e despois digo, non? Si ela o di, está bendito. Bendito está. Vamos lle dar un aplauso, imos con os cociñeiros, veña. Ao palo. Rodal. Rodal. Dime. Aquí estou. Dime, como vas? Mira. Ah, espera, vamos ver isto, porque, atención, eh?
púsenlle, mira, o allo... O cata obreiro. O allo aceite, a esta aí, púsenlle unha cullerada. Pois mira, home. Ninguén lle dixo que se levantara, pero como esta é a casa de Galicia... Non, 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 eu dixo, espera un minuto que te chamo. Pero bueno, non, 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 ora xa estás, ora xa estás, ora xa viñaxe, ponte aí. Ora xa viñaxe, vamos ver o bocata de merche. Peña. Bocata obreiro. A raya fritida, un poquinho de do allo aceite e catro folliñas de verdura. Nah, está espectacular. Cortamos, imos cortalo así. Está espectacular. Ten boa pinta, ten. Moi ben. Que guai. A ver, abre aí un pouquinho para que se vexe por ese lado de aí, para que se vexe na casa, Merche. Atención. Uau! Vamos lle dar un aplauso a Merche Rodal. Non nos movas de aí, Merche. Un aplauso. Marisa, tens que vir conmigo. Impresionante. Encantadísima. Marisa xa é a raya do plató, xa chegou aquí. Bueno, eu xa vou quedar fija aquí en plantilla. Bueno, fixadevos nesto. Mira, Marisa. Este que con este trocadillo e demais. Non é como poder. Que se ponho todo, vas para todo. Que non, non, está moi ben. Que de lle ben dereitinho. Está moi, moi, moi ben. Dame un puntinho de sementes por aquí que queda moi ben. Están moi ricas. Wow. Non é por adornar, eh? Ten unha pinta maravillosa. Ten unha pinta, vale. Ten unha pinta maravillosa, eh? Ten boa pinta. Unha pinta maravillosa. Isto. Se finí. Que fritura crees que vai estar máis rica? Eu, a vista este, pero teño que probar. Claro. Atención, como nunca tomei bocadillo de raya, pois teño que probar. Mira, están os dous. Bueno, pero vamos pedir tamén un fortísimo aplauso para o noso queridísimo Xanqui Ameixeiras. Moitas gracias. Veña, vamos palo. Vamos palo. Veña. Ai, imos coa pregunta de concurso. Con que acompaña Xanqui Ameixeiras a súa raya? Ponte por aquí, Xanqui. Eu non me podo cortar, teño unha man un pouco... Non te preocupes que te cortamos, con que acompaña esa raya? Un refogado de verduras. Un refogado de verduras. Con que acompaña Xanqui Ameixeiras a súa raya? Refogado de verduras. 664-483-419. Chegou o momento da verdade. Queres que te cortemos nós? Sí, un trociño, porque eu teño... Xanqui, queres fazer os honores? Por Dios. Teño esta man... Non, bocadillo, bocadillo. Ah, bocadillo, non goteo. Eso trago así, eh. Non goteo. Vale, vale, bocadillo. Corta un pouquinho de bocadillo. Porque teño unha man lastimada, non podo... Imos repartir. Non podo facer. Imos repartir cartiños. Imos á Coruña. Alfredo, que tal? Boa tarde. Sí. Bueno, probamos esto. ¿Cómo está? Sí, es por donde empezo. Por donde queires. Vaya dando, tí, Marisa, tí, vaya dando. Vai probando, vai probando. Xa estou contigo, Alfredo, que isto ahora mismo está sendo un pouco complicado. Veña, por 50 euros, con que acompaña Xanqui Ameixeiras a súa raya? Refogado de verduras. Muy bien. 50 euros que marchan para Coruña. Alfredo, un bico muy grande. Bico. Peña, gracias. Gracias por chamar. Gracias por chamar. Chao, chao, chao. ¿Cómo puede ser capaz esta mujer? Está así. Marisa de Arteixo, de comer e falar ao mesmo tempo. Ese está sen rebozar, non? Ese está rebozado. Porque non calou! Pero... Non calou! Pero ese é o cartílago. Que é o que fai aí crocante. Xanqui, Xanqui, podemos lle deixar que prove que hai que lle dar paso aos Dora Galegas? Pa que me chamarías? Se non podo falar. Non, poder podes, pero... Pero nós temos 30 minutos, Marisa. É que eu mudo non son. Non, xa sei. Xoves, xoves. Provo de merche, anda, fai favor. Pode ser Camán? Sí, claro. Camán, por suposto, por suposto. Aí están esas dúas propostas que fixeron os cociñeros no día de hoxe. Por un lado temos ese bocata obreiro que fixo Merche e por outra banda esa raya acompañada de refogado de verduras que fixo o noso queridísimo Xanqui. E ademais, son dous cociñeros de Porto de Mar. Así que, orgullo, verdad? Sí. Despois de probar as dúas receitas, querida Marisa de Arteixo, a muller que non calou en todo o programa, como a nós nos gusta, Marisa! Dá-me a mão, Xanqui. Quem ganha? Não tenho nenhuma, pero eu como bocadinho não comi nunca, gosto-me melhor esta. Vale, por vale. Xanqui Ameixeiras. Aí está. O bocadinho está muito bom. Bueno, senhoras e senhores, nós marchamos. Quedem com a atualidade, com a Hora Galega. Feliz fin de, bom fin de, vemo-nos o lunes. Tchau. Até amanhã.